Moitas grazas, señoría. Efectivamente, o Consello da Xunta, igual que dende o ano 2015, acudiu a un fondo de facilidade financeira. Sabe por qué, señoría? Porque se creou en 2015. Non podíamos acudir antes a un fondo que non existía. Si vostede me pregunta por que non acudimos ao fondo de liquidez, lle digo porque non estamos intervidos. Porque queremos manter a tutela financeira da comunidade autónoma. Porque non queremos que o Ministerio de Facenda nos diga a quen se paga, como se paga, en que orden e cal é o protocolo. Porque queremos, señorías, seguir cumprindo o déficit público e mantendo a débeda pública a máis baixa en crecemento dende o ano 2008 de España. Por iso, señoría, me sorprende que vostede agora me diga que por que non pedimos o rescate. Unha pequena pregunta que deben de vostedes facela no ano 2009. Sabe por que non pedimos o rescate? Porque non queremos ser rescatados. E sabe o que ocurriu? Que fomos capaces de non ser rescatados durante todos estes anos. Hai dúas comunidades autónomas en España, quitadas as comunidades con cupo ou concerto, que é Canarias e Galicia. E por iso nos sorprende, señoría, que vostedes o que queiran é equipararnos ás comunidades autónomas que non poden pagar as nóminas, que non podían pagar os fármacos, que non podían pagar as pensións non contributivas e que pediron o rescate ao Goberno central. Galicia, durante todo este tempo, pagou as nóminas, pagou as farmacias, pagou con normalidade os provedores e non foi rescatada. Eso se chama autogoberno. Xa sei vostedes que a súa ideoloxía é distinta en función da latitude xeográfica na que falan, pero nós queremos no autogoberno do país, señoría. Por qué? Porque queremos no noso país, e como o noso país cree en nós non vamos a pedir o rescate de Galicia en ningún sitio. Agora ben, señoría, si vostede me pon como exemplo as comunidades autónomas que acudiron ao FLAP, me poderán tamén poñer como exemplo a ratio de débeda pública que teñen esas comunidades autónomas e a ratio de débeda pública por habitante. Vostede que prefire? A situación de Valencia, de Andalucía, de Castela Mancha, de Murcia, de Baleares, de Cataluña ou a situación de Galicia en termos de débeda pública e de débeda por habitante? Señor Villares, cal é a súa proposta? Ter a débeda pública de Andalucía en ratio por habitante, lle gusta a de Murcia, de Baleares, a de Cataluña? Mire, señoría, vostedes no ano 2012, unha das súas líderes, que agora está en Madrid, pois decía, vostede, ao finalizar a campaña do ano 2012, acudirá ao fondo de liquidez. Sí, señoría. Estamos no ano 2017. Non acudimos ao fondo de liquidez. Acudimos ao fondo de facilidade financeira, porque só hai dúas comunidades que cumpren esos requisitos, Galicia e Canarias. O aforro que levamos neste momento xa co fondo de facilidade financeira son 344 millóns de euros. Cando queiramos, salimos, e cando non, nos mantemos. Non hai ningunha condicionalidade. O resto das comunidades autónomas están sometidas aos criterios do Ministerio de Facenda. Se a súa proposta, señoría, é ser como Grecia, é dicir, pedir o rescate á Unión Europea, nós non vamos a pedir o rescate ao Goberno central, porque Galicia, de momento, está en pé. Estuvemos de pé durante a recesión económica e, por suposto, vamos a estar en pé durante a etapa de crecemento. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor presidente. Réplica, señor Villares. Moitas gracias. Señor Feijóo, ten aquí a normativa